Adam Wazinski con 17 puntos e Tyler House con 13 foron o único argumento ofensivo do equipo santiagués. Entre os dous, anotaron 30 dos raquíticos 58 puntos conseguidos polo Obradoiro. Ningún dos outros xogadores foi capaz de chegar aos dobres dígitos. Con este panorama en ataque, a única solución estaba na defensa. Pero aí tampouco atopou o 5 de Moncho Fernández o remedio seus males. De inicio, encaixaron 25 puntos no primeiro cuarto. O baloncesto Sevilla puxo distancia de por medio con diferenzas significativas para vivir un partido cómodo. Ondrej Balvin foi o dono das zonas, 17 rebotes e 14 puntos. Números que complementou Scott Banford con 20. O exterior do conxunto andaluz foi o mellor do partido con 24 de valoración. O Obradoiro repetiu o guión de partidos precedentes. Reaccionou con todo perdido. Chegou a ir 20 abaixo, para lavar unha pobre imaxe. A situación con esta nova derrota é de alarma. Vai camiño de ocupar praza de descenso. Derrota por 9 puntos, caeron o Guipúzcoa e o Estudiantes. O Obradoiro mantén as dúas victorias de vantaxe sobre o descenso. Os 17 puntos de Baczynski e os 13 de Hoss solle serviron ao Obradoiro para gañarlle o básquet a Verás o Sevilla. Os andaluces escapan de abaixo cunha vitoria máis que os galegos, metidos en problemas serios. O Obradoiro pasoulle fatura un pésimo inicio de partido cun Sevilla demoledor. Para Moncho Fernández, o seu equipo non tivo agresividade necesaria. O Sevilla chegou a gañar por 20 puntos antes do descanso e encumbrou a dous xogadores. O escolta Scott Banford, que anotou 20 puntos e se converteu no MVP da xornada, e o pivote Ondrej Balvin, que contabilizou 14 puntos e 17 rebotes. No último cuarto, unha tripla de Baczynski puxo o Obradoiro a 9 puntos para meterse no partido, pero respondeu con outra de 3 Banford para poñer calma. O Obradoiro cae o posto 16 de 18 equipos e non regresa a usar. Xoga o próximo partido na cancha do Manresa, outro rival directo, que ten unha vitoria máis. O Obradoiro leva 7 derrotas seguidas.